secular, senón pero regular, o sea, os que levan hábitos, os están en convenio, esos son que teñen voto de pobreza. O que pasa que o voto de pobreza enténdese individual, non colectivo, é dicir, que o patrimonio da orde pode ser inmenso, e é, senón que individualmente eles non poden dispoñer como da parte, o sea, non poderían reclamar a parte deses bens, senón que son da comunidade. Si queres, eso, digamos, jurídicamente así, despois o que pasa que ten implicacións de outro tipo, pero vaya, a orde religiosa é rica, pero o fraile non pode vender parte dese patrimonio e levarlo para o seu teto, o que significa nada máis eso, non quere decir que eles sean pobres ni vivan pobremente, non lles obriga iso. Non persigue se reciban cartos da xente que non é creyente. Evidentemente, eso é parte de unha... O principio de a confesionalidade, de facer unha separación Iglesia-Estado, que se implantou a Revolución Liberal na 19, parte de ese principio tan elemental, porque os ingresos do Estado non son identificables. Cando eu pago os meus impostos, ou cando ti os pagas, porque ti os pagas tamén, cando compras algo está grabado, unha parte que vai impostos. Entón, ainda que sea unha parte infinitesimal, tú estás subvencionando algo porque non necesariamente estás de acordo. Por eso, a xente que consideramos que é un disparate desde o punto de vista dos dereitos da persoa, que cos cartos que eu aporto o Estado financie, me dá igual, os musulmanes, os católicos ou os adventistas del sétimo sello, me dá igual, eu que eles se financien a sí mesmos e os meus cartos sirvan para fins comuns. Son pouca idea de por qué se algún xente consideramos que o modelo máis justo, máis democrático é unha estricta separación das creencias individuais das creencias religiosas. Mira, unha cousinha máis. Para que vos deades de conta do importante que é este tema. A ver, a laicidade o que implica é decir que cada un teña a súa fe no ámbito privado. A fe non ten nada que ver cos ámbitos públicos, de acordo? A fe queda relegada á casa de cada un ou os templos, as mezquitas de cada un, as sinagogas, de acordo? Non hai unha mestura entre o ámbito privado e o ámbito público. E isto que parece, dito así, irrelevante, vai ser cada vez máis importante. Non quero facer un exemplo fácil co tema das caricaturas que está ahora a quitar. Vou ir ao tema un pouco máis para atrás. O tema, por exemplo, da inmigración. Como se vai reaccionar en España? Como se ten que reaccionar aquí? Por exemplo, co alumnado que veña de países de religión musulmana. Un exemplo cariño. As rapazas que estean escolarizadas aquí en Galicia, aquí na Estrada, que sexan musulmanas, en principio, se son de obediencia estricta e os pais fan unha interpretación, unha obediencia estricta da súa religión, deben ir aquí, á escola, cubertas, con veo, non poden ir á educación física porque terían que desnudarse, terían que ducharse, terían que amosar partes do corpo aos seus compañeros de clase, as súas compañeiras nas duchas e tal, e iso sería incompatible. E aparte terían que estar coa cabeza coberta dentro das aulas. Iso que significa? Que chocarían, para empezar, co regulamento do réxime interno deste centro e de todos os centros, porque non poden ir así. Pregunta: como en España nos enfrontamos a un tema destas características? Como lle dicimos a unha rapaza musulmana: ti non podes facer ostentación pública nun lugar público da túa religión, porque choca coas nosas normas? Nós temos moi difícil facer algo así, e ímolo ter moi difícil nun futuro relativamente próximo, cando este problema se volva real en todos, no noso entorno, que agora non nos damos conta, en outros sitios sí, en Cataluña, en Madrid, se dan conta. Ímolo ter moi difícil, porque os católicos si fan ostentación permanente diso. O mellor non a través do veo, o mellor non, pero si levan cruces, si a policía municipal si escolta as figuras por aí, o rei si se axione diante do apóstolo. É dicir, como combatimos
que o espacio público sexa progresivamente invadido por manifestacións religiosas, non só a católica, outras tamén, cando non sentamos as bases para que iso non pode ser posible. A única base que fai imposible este tipo de problemas é a laicidade, é o laicismo. É dicir, vostede é musulmana, alumna, ti és musulmana, podes levar o teu veo e andar completamente coberta de pés a cabeza na tua casa e pola rúa e onde queiras, sempre que non o fagas nun lugar público onde rexen normas que son de obrigado cumprimento para todo o mundo. Aí non podes. Ti tens que ir ao vestiario, tens que cambiarte de roupa e ao final tens que ducharte, igual que todas. Non caben excepcións. Pero iso non o podemos dicir ata que teñamos perfectamente separados os ámbitos. Perfectamente separados. Por iso que dicía antes, lo que Pacal era tan interesante, non? Hai que partir de aí. Se non partimos de aí, o tema se volve muitísimo máis complicado. Bueno, perdón por la... Un ejemplo práctico sobre un modelo de Estado laico, por ejemplo, son los días festivos en mi país. En mi país los días festivos recuerdan, acontecimientos históricos puntuales como la declaratoria de la independencia, alguna batalla importante, la jura de la Constitución, etc. Y después están los días, por ejemplo, como la Navidad, que oficialmente en Uruguay no se llama Navidad, es el Día de las Familias. Más allá de que en el hablar cotidiano nadie dice, bueno, mañana es el Día de la Familia, mañana es Navidad, pero a los efectos estatales, jurídicos, oficiales, es el Día de la Familia, es el Día de Reyes, es el Día de los Niños. Y así sucesivamente, porque esa separación a la que hacía referencia el profesor impide, ya que la Navidad es una fiesta cristiana, que el Estado tome partido a priori, porque si no habría que también celebrar eventualmente las fiestas musulmanas o seguir el registro estadístico de la población para ver qué fiesta celebrar. Es un detalle práctico y pequeño, pero que demuestra hasta qué punto el Estado, una vez que adopta una posición laica y aconfesional, tiene que manejar luego todos los detalles de la vida ciudadana. Tampoco, por ejemplo, un segundo, en las administraciones generalmente se envían felicitaciones de Navidad. El Ministerio de Trabajo le envía una felicitación de Navidad a otro ministerio, etcétera, etcétera. Nuestro consulado no puede enviar una felicitación de Navidad. Más allá de que yo eventualmente fuera católico, lo sea, y quisiera enviarlo, lo tendría que hacer a título personal. No puedo con un membrete de consulado enviar una tarjeta que diga Feliz Navidad, puedo decir Felices Fiestas Tradicionales. Claro. Por que os curas aquí en España cobran tras de oficiar un acto religioso cando eles xa teñen un sueldo do Estado máis do Vaticano? Fundamentalmente porque esa gente está dispuesta a pagar. Es un asunto privado. Vamos a ver, eso non sería cuestionable, pero que é cuestionable que lle paga o Estado. Ora, un señor vamos, no cura ten tanto derecho a cobrar como cuando un vai a que faga un horóscopo, pues tamén paga, o sea, as creencias, con perdón da comparación, como mellor hai xente que pode parecer ofensiva, pero vaya, calquera persoa que libremente pide un servicio a outro, se outro lle di que ten un precio, paga. Outra cousa é que eso non debe estar financiado con cartos públicos, ni o cura, ni el horóscopo, ni outra xente. Outro sea un negocio privado, se tú queres ir e elas unhas normas que pon, son as súas normas, non son as do Estado. Aí o Estado non pode intervir. Non deberíase prohibir que lle pagar ao Estado, porque está aí pagando un mogollón de xente que nin cree nin nada. A veces é razonable, eso que estamos, digamos, sería a mensaxe de esto, non me parece mal resumen das intervencións, de que en un Estado democrático, en un Estado que respete a todas e cada unha das persoas nas súas condicións máis persoais, o Estado non debe utilizar os cargos que son indivisiblemente comuns de todos os cidadáns en financiar unhas, dúas, tres ou 30.000 confesións, porque hai xente que non ten ninguna confesión, inda que só houbera unha, non podería facelo. Mira, hai un país que é moi religioso, que son os Estados Unidos. Teñen estrictamente prohibido os Estados Unidos, porque foi a primeira Constitución liberal que se aprobou no mundo no 1776 e sigue en vigor. A Constitución de a Independencia 76. Teñen prohibido que o Estado financie ninguna confesión pública. Absolutamente prohibido.
O Estado, os algúns poden rezar e facer non sei, pero non pode darlle nada a ninguna confesión. Fundamentalmente é unha cuestión práctica. En España hasta agora a inmensa maioría da población era católica, pero vos pensade que o Estado español se vai a ocultar dentro de pouco tempo e empezan a reclamado que cada confesión religiosa existe exactamente o mismo trato. É absolutamente inviable pagar os musulmáns, os judeus, os adventistas, os testigos de Jehová, os tal, e todos queren un cobrador. Mire, que o pague cada uno de ella, non pode pagar o Estado todo eso. Eso, digamos, é a lógica que hai detrás dos que creemos que o Estado debe ser laico e que non debe financiar ninguna religión. ¿Cuánto cotiza un sacerdote? Perdón? ¿Cuánto cotiza un sacerdote que trabaja? ¿Cuánto cobra do Estado? Paguen pouco. É dicir, vamos a ver, o Estado, os sacerdotes non cobran do Estado, senón que cobran da Iglesia. O Estado que financia a Iglesia globalmente, e a Conferencia Episcopal decide cuál é o salario que lle paga a cada cura, a cada obispo e a tal, establece as súas normas. Non o recordo exactamente, pero anda por é moi pouco superior ao salario mínimo. É moi pouco, o sea, como tal. Por eso cobran despois servicios complementarios. Estas cousas, ou buscan chopes complementarios individualmente pagados polo Estado, como ser profesor de religión, que sería unha fonte de ingresos complementarios. Y el Vaticano también le paga, ¿no? Aparte. No, o Vaticano non paga a Iglesia española, a Iglesia española paga o Vaticano. ¿Y en qué otros países cobran los sacerdotes del Estado? Perdón? ¿En qué otros países pueden cobrar los sacerdotes? Do Estado, eu creo que únicamente que eu saiba en Irlanda, que ten unha subvención estatal, me parece que de todo o mundo, me parece que é o único de todo o mundo. Desde logo non en Italia, non en Francia, non teñen financiamento público, vaya. ¿Y en Sudamérica? Sudamérica non pensaría... Es posible que en Argentina. En Argentina teña unha relación Sí, extraña. en Argentina hasta el Ministerio de Relaciones Exteriores en Argentina se llama Ministerio de Relaciones Exteriores, Comercio Exterior y Culto, porque se ocupa de una Secretaría de Estado que se ocupa de la parte del culto. No sé decirte si el Estado lo paga a los sacerdotes. En Bolivia era la religión oficial también, entonces... Sí, en Bolivia es posible, pero no sé, realmente no sé decirte. Yo creo que el presidente de Argentina tiene que estar casado, no puede estar divorciado, puede ser. Me den papel, entonces. No sé si se modificó, no, tengo la idea de que había escuchado algo respecto a eso, pero no digo por la vinculación entre lo que es la norma religiosa que asume un Estado. Puede ser para compensar que o Papa non pode estar casado e jefe de Estado. Fernando, tú ya está con lo de Alba. É verdad que antes dixeron que pola iglesia casaste, pero non te podes divorciar. É verdad que se le pagas a iglesia, te podes divorciar. A ver, esa é unha forma pouco sutil de decirlo. ¿Vale? No. A ver, existe unha cousa que se chama o Tribunal de la Rota, que é un tribunal eclesiástico específico que examina os casos de nulidade matrimonial, que non é divorcio. O divorcio non existe en ningún caso. É a nulidade. Non, pero é que hai que ser moi sutil porque a Iglesia Católica é moi sutil. Todos esos detalliños son moi importantes. A nulidade significa que no Recuerda que en el segundo Vaticano estamos mirando a tome de aquí. A ver si eso es sutil o non é sutil. Ben, a ver, a nulidade matrimonial canónica significa que ti nunca casaches. É o truco, é dicir, non é que te divorcies, porque cando ti te divorcies, se tiveches 10 anos casado, eses 10 anos quedan no teu expediente, no registro civil queda que ti estiveches 10 anos casado. Iso ten moitas consecuencias, por exemplo, se ti morres, a tua exparella vai ter dereito a cobrar unha pensión de viudedade, ainda que xa non estés casado con ela, porque eses 10 anos eras tú ou ele estuvo cotizando aí. Ben, na Iglesia Católica non funciona así. Na Iglesia Católica hai casos, e aí vou o que dicías ti, nos que se entende que nunca houve matrimonio, que non houve. Sí, pero eso solo por enterarse... Bueno, no, a ver,
sendo estrictos non é exactamente así. Cantos máis medios teñas, pero isto tamén é na justiza civil, tampouco nos enganemos. Cantos máis medios teñas, tanto mellores abogados podes pagar e máis fíos podes mover, máis fácil é que che dean a nulidade matrimonial. Eso explica que, por exemplo, moitos famosos e tal, consiguen que se les anule o seu matrimonio. Pero vamos, eu coñezo casos de xente, vamos, de persoas que eu coñezo que conseguiron a nulidade matrimonial pola vía ordinaria, sin gastar unha fortuna niso, precisamente. Pódese conseguir. Unha causa de nulidade matrimonial, para que tenades o que se chama o matrimonio non consumado. É dicir, ti fuches a casar cun home pensando que ibas poder ter fillos con ese home. E unha vez casada, daste conta de que ese home é impotente ou estéril e tal, e ti fuches enganada. Ti podes alegar iso, e entón, ao Tribunal da Rota vai recoñecer que ti tes dereito a que se che anule de raíz o matrimonio, nunca estivetes casado, vale? Pero vamos, é unha cuestión de cartos como a xustiza en xeral, quizás aquí un pouco máis, pero non só. ¿Qué significa que? Las familias están protegidas por el Estado. Bueno, isto non é un caso específico de España, ¿vale? Sempre se considera que a familia, como escribiu unha vez Manuel Fraga Iván nun libro que escribiu há 40 anos, é a célula básica da sociedade, non? É dicir, se considera que a familia é a estrutura básica da sociedade. E, de feito, é así en moitos aspectos. Por exemplo, no aspecto económico. O sistema de pensións, o estado de benestar en España está moi pouco desenvolvido. E moitas das tarefas que en outros países desenvolve o Estado, en España os desenvolven as familias. As familias que acollen en casa os vellos que xa non se poden valer por si mesmos, ou os novos que non atopan traballo estos 38 anos e tal, non? Todo iso o asume en España a familia moitas veces. E en España a familia está especificamente protegida a través de leis, por lo menos teóricamente, iso que é a Constitución. Despois resulta que o Estado español é moi cutre nestas cuestións. A familia numerosa, agora é a partir de 3 fillos, me parece, a familia numerosa, que ten exencións, ten rebaixas en determinados servicios e demais, e entón se lle dá un réxime de protección, de amparo por parte do Estado, non? Iso é un pouco a idea que hai aí detrás. Cando lle pedir axuda a Hitler para bombardear Guernica, a cambio de que o fixera Hitler. Vamos a ver. O problema non é que lle pedise unha axuda puntual, o sea, o Franco inicia a guerra con un apoio importante de Hitler e de Mussolini tamén. En España loitaron 200.000 combatientes extranjeros do lado franquista frente a 35.000 no bando republicano, cousa que son vidas veces, vale, entre eles 100.000 italianos, que era o máis numeroso, pero sobre todo en medios foi Alemania. Alemania en aviación, artillería, en medios máis sofisticados, e iso tuvo un coste. Para a República tuvo que comprar armas botando mandos como os que tiñan no Banco de España, e Franco tuvo esa crédito, que non tuvo que pagar por adiantado, pero estuvo pagando despois, esa axuda militar estuvo pagando durante moitos anos. Despois da guerra, por exemplo, exportouse o que tiña España para pagar, que eran materias primas, Wolfram, por exemplo, que tiña unha importancia estratégica importante para a fabricación de armamento, e produtos agrícolas. En España nos anos chamados da fame, nos anos 40, que a xente pasaba moita fame, en boa medida porque se exportaban alimentos que non había a outros países para pagar debidas de guerra. Pero non pensedes que só a Hitler e a Mussolini, que os contratos asinados non se asinan con gobernantes, senón que se asinan co Estado. De maneira que os avións italianos que se compraron a fábrica Fiat, que se fabricou en Milán e que viñeron a axudar a aviación franquista, estuveronse pagando hasta os anos 60, hasta os anos 60 e tantos, o Estado español seguía pagando deudas contraídas durante a Guerra Civil.
Entón, como se pagou? Cos cartos dos cidadanos. Pero durante moitos anos, moitos. Sí. A ver, do que vamos falar foi dos acordos entre o Estado español e a Santa Sé e Roma. E aí se establece que se ti casas pola Igrexa, automáticamente quedas inscrita no registro civil, vale? Si o Estado español chega a acordos, por exemplo, coa Federación de Entidades Religiosas Musulmanas, entón pode outorgar validez civil os matrimonios celebrados de acordo co rito islámico. O que xa non sei agora mesmo, se iso agora mesmo, creo que non. Agora non, bueno, eu non estou moi informado disso, pero eu creo que, de feito, só no catolicismo é así. A lei non o exclúe en outros casos, é dicir, o Estado pode chegar a acordos, imaginamos que chega a acordo coa comunidade xudía española. E, bueno, os matrimonios celebrados en sinagogas se inscriben no registro civil. Podría facelo, pero neses momentos debe ser só o caso no catolicismo. ¿Puedo? Sí. Por ejemplo, en un estado laico como Uruguay, el matrimonio religioso, sea por la religión que sea, católica, umbandista, o protestante, etc., no es válido si no hay un matrimonio civil, que es obligatorio desde fines del siglo XIX, 1865, es estrictamente obligatorio. Sí, era una reflexión para profesores Cascada y Adrián. Y o seguinte, vamos a ver, llevamos 30 anos dos acordos con la Santa Sede co Estado Español, que parece ser que son a piedra angular dos privilexios que ten na actualidade a Iglesia Católica en España. Entón, para quitar esos privilexios, lógicamente, esos acordos hai que derogarlos, facer outros acordos distintos, non? Entón, eu quixera, pues eso é unha reflexión, por que ata agora levamos 30 anos e non hubo pois, un goberno, un partido político que se plantexara a derogación dos acordos? Bueno, porque a Iglesia Católica ten moita influencia e por incidencia. En el que, sí, directamente, es decir, si cuando con una ley tan conservadora como la que acaban de aprobar, la ley de educación en el Parlamento, se pone en cuestión, únicamente se intenta imponer un pequeño control sobre encima los centros privados religiosos, y eso llevó a que se movilizasen a la rúa varios millones de personas convocados por los obispos, pues os gobernos teñen ese tipo de cosas. Eu creo que eso é fundamental. Para uns, para os partidos máis conservadores e confesionais, partidos de dereitas, pues porque están de acordo. E para os partidos menos confesionais, que hai de todo, porque non é a mesma opinión que pode ter pues, o ministro do Exército, que é moi amigo do obispo de Toledo e outros obispos, non ten tal que outros non. E despois, a Iglesia Española, a Iglesia Católica, non sei en outros países que conozco peor, pero en España que están obsesionados con dos temas, que co sexo e ca política. Só falan de sexo e de política, pouco falan de religión, non? Están sempre con problemas de leis de educación e de non sei que, pero non falan de cuestión religiosa. Entón, esta constante presión da Iglesia movilizándose en favor a un partido moi importante, que está na oposición, con apoio social moi importante, o goberno, eu considero, vaya, non me puño na tía do goberno, porque tamén teño certas distancias con eles, pero considero que non se atreven a tomar ese paso. Hai diputados socialistas na prensa que promovían unha iniciativa a favor da derogación, por suposto, Izquierda Unida, unha derogación dos acordos Iglesia-Estado por considerados inconstitucionais. Además, son de dudosa constitucionalidade, aí sí que discrepo, non sei se obedientes para afirmar, é moi probablemente inconstitucional. De feito, non se presentou nunca un recurso de inconstitucionalidade ante o Tribunal Constitucional, pero é dudosamente compatible a igualdade de todas as persoas cos privilexios a un grupo en que esa mayoritaria na sociedade que está